A folga do metal derivou unha cancelación do Salón do Automóvil a súa primeira semana, pero finalmente celebrouse esta. Organizado de forma conxunta entre Spourense e Acauto, coa colaboración da Deputación Provincial de Ourense, contou coa participación de 14 concesionarios que representaban a 18 marcas. A pesar de todas as circunstancias que rodearon a organización desta 13ª edición, os organizadores dan por moi Vos, os resultados asegurando que cumpriu as súas expectativas tanto no referente ás vendas de vehículos como de visitas recibidas no recinto feiral, desde o pasado xoves, día 20, ata tarde do domingo, calculáse que foron vendidos nestes 4 días o redor de 180 coches, un 60% de ocasión e un 40% de vehículos novos e recibironse máis de 6.000 visitas. A esta cifra hai que engadir tamén os 95 coches vendidos durante a última edición do Car Aulet, organizada tamén entre Spourense e Acauto e celebrada no pasado mes de maio. Como incentivo para animar a compra de vehículos, organizouse, como é habitual, un sorteo dun bono de desconto de 6.000 euros no que participan todos aqueles que mercaron un vehículo ou de ocasión ou un novo desta durante esta decimoterceira edición. O sorteo vaise realizar esta semana ante notario na sede da CEO e a entrega do cheque está prevista para o mércores 9 nove de novembro.